Aquí, onde o mar bate con forza contra a pedra, naceu un pobo que aprendeu a vivir mirando o horizonte. Homes e mulleres que fixeron do salitre a súa segunda pel, que lle falaron ao vento, retaron as tormentas e fixeron da esperanza o seu porto seguro. Esta é a historia dos que nunca deron as costas ao mar. A historia dos mariñeiros do Morrazo. Segue ata o final este relato, un relato de homenaxe a estas bravas xentes. Amence sobre a ría de Aldán. O sol rompe tímido entre a brétema, tinguiendo de ouro os cascos das lanchas. As redes, molladas e gastadas, repousan como se durmisen logo dunha longa batalla. Hai unha quietude solemne no aire, un silencio antigo, como se o mar contivese a respiración antes de contar a súa historia. O Morrazo esperta, como a un vello mariñeiro que volve a abrir os ollos para lembrar o que foi, evocando séculos de vida fronte ao mar. Aquí comeza a nosa historia. Entre o sal, o vento e a memoria. O Morrazo, unha península entre rías e océano, medrou co sal no sangue. Dende os séculos da Idade Media, cando os mariñeiros levaban o peixe a Santiago, ata os tempos da conserva e da emigración. Cada vila, Cangas, Moaña, Bueu, ten o seu porto, o seu cheiro, a súa maneira de mirar o horizonte. O mar non é un límite, é unha promesa, un camiño aberto cara ao mundo. Dende o século XVI, os homes do Morrazo embarcan cara aos grandes bancos de Terranova. É unha viaxe longa, cruel, chea de incerteza. As mulleres quedan nas aldeas, tecendo redes e rezando fronte ao mar. As súas mans endurecidas son tamén parte desta historia. Cada marea é unha despedida, cada volta un milagre. O son das redes arrastrando sobre a area, o golpe dos remos, o rumor das ondas. Esa música foi o corazón do Morrazo durante séculos. Nas tardes de verán, cando o sol cae, as mulleres reparan as redes contando historias de homes que nunca volveron. E así, a memoria do mar pasa de xeración en xeración, como a un canto suave que non morre nunca. Hai días que o mar é un pai xeneroso e outros un inimigo implacable. No inverno de 1922, unha tormenta arrasou o litoral. En Cangas, en Moaña, en Bueu, as campás tocaron a morto durante días. Mais, ao amencer, os homes volveron ao mar, porque no Morrazo ninguén se rende fronte á auga. Compañeiros, temos que sair. Os nosos fillos queren comer. Sal, suor e silencio. As historias de dor e valentía quedaron gravadas nos rostros, nas mans, nas pedras dos portos. O tempo pasa, as barcas cambian, os motores sustitúen os remos, pero a alma segue. Porque quen nace entre o mar e o vento leva dentro unha voz que nunca cala. O vento sopra dende o Atlántico como un bello cantor que trae historias esquecidas. Aquelas voces mariñeiras que hoxe o tempo vai calando foron durante séculos o latexo do Morrazo, homes e mulleres que medraron entre o salitre, aprendendo dende nenos a escoitar o rumor das ondas para saber se o día traería peixe ou tormenta. As aldeas costeiras, Aldán, Bueu, Moaña, Cangas, eran coma irmás,
unidas por unha mesma fe, o mar. Cada mañá, antes do amencer, as luces das dornas e das gamelas iluminaban a ría como estrelas baixas que se movían sobre a auga. Nesa danza de luces e sombras, comezaba unha xornada que non sabía de descanso. O traballo era duro e o perigo constante. Pero había tamén orgullo, unha dignidade serena en quen sabía que cada peixe traído era o pan da familia. Os mariñeiros falaban pouco, pero o silencio estaba cheo de sabedoría. O mar ensina a calar e tamén a respectar. Observa as mans curtidas dun vello pescador que remenda as redes mentres o sol cae sobre o horizonte. Esas mans gardan a memoria de xeracións. Nelas están escritas as historias de homes que non volveron, de mulleres que esperaron, de fillos que seguiron o mesmo camiño sen saber vivir lonxe da auga. Pero algo está a cambiar. As novas xeracións miran o mar con ollos distintos. As fábricas, a emigración e o turismo comezan a transformar o Morrazo. O equilibrio entre o home e o océano empeza a rachar. E no horizonte, unha pregunta emerxe. Poderá a alma mariñeira sobrevivir ao progreso? Na seguinte entrega descubriremos o impacto que tivo a industrialización e as primeiras fábricas de conserva nas comunidades mariñeiras do Morrazo. O Morrazo, comezos do século XIX. O mar segue sendo o mesmo, pero algo comeza a mudar na súa beira. O cheiro a sal e peixe seco mestúrase agora cun novo aroma, o do metal quente, o vapor das caldeiras e o aceite das máquinas. Un novo tempo está a nacer, e coel unha nova clase de mariñeiros e mariñeiras. As antigas salgaduras, feitas con mans de salitre e paciencia, dan paso ás primeiras fábricas conserveiras. O peixe, que antes se vendía fresco ou se salaba, agora pode viaxar lonxe, gardando o sabor do Atlántico en latas de ferro que cruzarán océanos. E detrás dese milagre industrial hai nomes que se converterán en lenda. A familia Masó, chegada de Cataluña, establecerá en Bueu unha das conserveiras máis emblemáticas de Galicia. No ano de 1883 fundan a súa primeira fábrica e co tempo crean un pequeno imperio que marcará o destino de toda a comarca. Non só modernizan o proceso, tamén crean escolas, vivendas para os traballadores e mesmo o primeiro Museo Masó, símbolo dunha empresa que miraba máis alá do beneficio. Mais os Masó non están sós. En Cangas, a familia Curbera impulsa outra das conserveiras máis activas da ría. E pouco a pouco, novos nomes xorden nas beiras de Aldán, Moaña e Marín, enchendo o aire dun zumbido metálico que xa nunca se apagará. A Galicia mariñeira convértese nunha Galicia industrial. O mar segue sendo fonte de vida, pero agora tamén de negocio, de progreso e de identidade. Os fillos dos mariñeiros xa non embarcan todos. Algúns aprenden a soldar, a empaquetar, a xestionar. O mundo cambia e o Morrazo cambia con el. Nos vellos portos, os barcos seguen entrando cada amencer. Mais agora, mentres descargan o peixe, no horizonte xa se albiscan chemineas e fume. É o sinal dun novo tempo, dun lume que, para ben ou para mal, non deixará de arder. Hai algo que non muda por moito que cambien os tempos. O mar segue chamando, e hai quen non pode nin quere deixalo.
Son os homes e mulleres do Morrazo, herdeiros dun oficio que se aprende coas mareas e se paga coa vida. Ao longo do século XIX e comezos do XX, mentres as fábricas medraban nas vilas costeiras, o verdadeiro pulso da ría seguía nas mans dos mariñeiros, das mariscadoras, dos percebeiros e das redeiras. Homes que se enfrontaban á bravura do Atlántico en pequenas embarcacións de madeira. Mulleres que esperaban nas beiras, traballando coa forza da esperanza. De madrugada, cando aínda non rompe o día, os portos énchense de pasos e murmullos. As mans curtidas preparan as redes. Os farois proxectan sombras longas sobre o peirao mollado. O frío cala, o sal pica nos beizos, pero hai unha emoción fonda no aire. O mar sempre promete e sempre cobra. Co paso dos anos, estas xentes convertéronse na alma das rías. As mulleres, que antes eran sombras entre redes e baldes, gañaron nome e presenza. Os mariñeiros, que coñecían cada corrente e arrecendo, deixaron nas súas palabras a memoria viva dun tempo no que traballar era sobrevivir. Non hai estatísticas que conten o que significou vivir do mar, pero cada rostro leva gravada a historia. Ollos que viron nacer o sol entre néboas, mans que teceron redes e destinos, e voces que aprenderon a respetar o que non se pode dominar. O mar foi o seu sustento, o seu medo e a súa fe. E hoxe, cando as ondas baten nas mesmas rochas, aínda se escoita, entre o vento, o eco desas vidas que foron carne e salitre. O Morrazo esperta a mediados do século XX cun novo latexo. O mar xa non é só un sustento, senón unha oportunidade para mirar máis alá do horizonte. As pequenas carpinterías de Ribeira dan paso aos primeiros estaleiros. Nas rías, a madeira mestúrase co cheiro a ferro e gasóleo. É o inicio dunha nova era. Os primeiros buques galegos cruzan o Atlántico rumbo a Arxentina, Namibia e o Golfo de Guinea. Os nomes de Vigo, Bueu e Cangas comezan a soar en portos afastados. Máis de 150 buques galegos faenan xa en augas africanas, convertendo a Galicia nunha potencia pesqueira mundial. A chegada dos buques congeladores muda todo. O peixe xa non morre ao chegar á costa, senón que viaxa en xeo polos mares. A tecnoloxía conxélase en ferro e vapor. Vigo convértese na capital europea da pesca industrial. Nos anos 60 e 70, os galegos están en todas partes. Arxentina, Malvinas, Namibia, Terranova, Irlanda. Máis de 400 buques galegos percorren o planeta. Cada un leva no seu ventre un anaco de terra, unha historia, un acento. Mentres uns cruzan océanos, outros seguen mariscando coas mans. Nas rías, as mulleres e os homes do mar manteñen viva a tradición. O tempo parece ir máis a modo. O berro das gaivotas é o mesmo. As mans tamén. O ferro dos grandes barcos e o salitre das mans artesás conviven. É a Galicia dos contrastes, industrial e mariñeira, moderna e ancestral. Dous mundos que se miran, recoñecéndose na mesma alma. Mais o mundo estaba a piques de cambiar. E co cambio, tamén o destino dos mariñeiros. Nas décadas de 70 e 80, os portos galegos convértense en auténticas fábricas do mar. O ferro substitúe a madeira e o motor o vento. Vigo, Marín e Bueu erguen grúas que compiten coas montañas do Morrazo.
Galicia é xa o corazón industrial da pesca en Europa. Nomes como Pescanova, Masó, Curvera ou Armadora Pereira e outros armadores locais como a Moradiña en Cangas, da familia aldanesa como os Charrúas, dominan o panorama. Miles de traballadores en fábricas, lonxas e estaleiros. A economía galega vive unha revolución silenciosa, alimentada polo cheiro a peixe e a salitre. Os ecosondas, os radares e as radios transforman o oficio. O mariñeiro aprende a ler o fondo mariño, a falar con outros barcos, a prever o tempo. A ciencia e o mar comezan a traballar xuntos. Os buques galegos faenan xa no Índico, no Pacífico, no Atlántico Norte e Sur. As bandeiras brancas e azuis ondean en todos os portos do mundo. Galicia é, por fin, un nome gravado no mapa da pesca internacional. Mentres os grandes buques cruzan océanos, nas rías continúa a vida miúda. Mariscadoras, bateeiros, pescadores de baixura. A economía medra, pero tamén as diferenzas. O progreso chega, mais non a todos por igual. A finais dos 80, o mar comeza a esgotarse. As cotas europeas, o prezo do gasóleo e a competencia global golpean forte. Moitos armadores venden os seus barcos e os portos vólvense silenciosos. Galicia comeza a sentir o peso do cambio, mais o mar galego non se rende. Novas xeracións apostan pola innovación, a acuicultura e o comercio sostible. A tradición e a ciencia buscan un equilibrio entre pasado e futuro. Nas rías, aínda se escoita o eco dos martelos nos vellos estaleiros. O mar, como sempre, segue chamando. E Galicia, como sempre, segue respondendo. O ferro deu forma ao progreso, pero tamén deixou cicatrices. A historia do mar galego é a historia de como sobrevivir, sempre. Mais o mar, caprichoso e inmenso, ás veces cobra o seu tributo, e o morrazo coñece ben o prezo desa entrega. En 1995, as augas de Terranova convertéronse nun campo de batalla diplomático. Os pesqueiros galegos, pioneiros en faenar a máis de 1000 metros de profundidade, descubrira o fletán negro, unha especie ata entón casi descoñecida no... O mar non fala, pero lembra. Nas súas profundidades gárdanse historias de valentía e sabedoría. Os homes do noso mar sempre souberon mirar máis alá do horizonte, descubrindo camiños e especies que outros nin imaginaban. O seu éxito espertou envexas e tensións. O goberno canadense acusounos de esgotar recursos que dicían seus e chegou a interceptar un barco español, o Estai, a tiros. A prensa falou de a guerra do fletán, pero no fondo era o mesmo de sempre. O talento, a resistencia e o espírito dos homes galegos do mar, levando o seu oficio máis alá do horizonte. Así foi en 1995, cando o mundo escoitou falar da chamada Guerra do Fletán. Os nosos mariñeiros, pioneiros en capturar ese peixe misterioso das grandes profundidades, espertaron envexas e disputas internacionais. A súa destreza puso a Galicia no mapa da pesca mundial, demostrando unha vez máis que no mar a experiencia é tan valiosa como o valor. Pero nós seguimos escoitando a súa voz antiga, escrita en sal, esforzo e memoria.
Cada porto do Morrazo e da nosa costa gardou un nome no corazón. Marbel, 1978. Un barco que desapareceu entre a néboa e as ondas, levando 26 homes que xa nunca viron o sol da casa. Cordero, 1984. Un nome que resonou mentres as familias esperaban na beira, sen saber se as ondas contarían historias ou levarían soamente silencio. Montrobe, 1984. Un arrastrero galego que nunca regresou, que se afundiu no silencio do océano mentres os seus corpos se convertían en vento e sal. O Isla de Toralla afundiu no ano 1973, levando consigo a vida de homes do mar que soñaban con volver ás rías que os viran nacer. O Villa de Pitanxo, en febreiro de 2022, escribiu unha das páxinas máis trásicas da nosa historia recente, cando o frío de Terranova apagou 21 vidas de valentes mariñeiros. Entre eles, hai medio século de avances, de barcos máis grandes e mares máis afastados. Pero tamén hai algo que nunca mudou: o risco, a valentía e o amor polo mar. Estes son só algúns dos máis coñecidos, mais detrás de cada nome hai familias, barcos, oracións e silencios que aínda resoan. O mar, testemunha muda dun sacrificio que nunca debe esquecerse. Cada nome é unha ferida aberta no tempo. Cada barco, unha historia truncada. Cada porto, un silencio que pesa máis ca o ferro. O mar gardou os seus segredos, mais nas casas do Morrazo e en toda Galicia, a dor nunca se apagou. Porque detrás de cada naufraxio hai rostros, hai apelidos, hai un prato baleiro na mesa e unha cadeira que ninguén volveu ocupar. O tempo pasa, mais o mar segue a marcar o ritmo da nosa xente. Nas rías e nos portos, o son dos motores sustituíu o das velas, mais o esforzo e a valentía seguen a ser os mesmos. Cada mañán, pequenas embarcacións saen ao mar, onde mergulladores con aire comprimido buscan as navallas e mariñeiros lanzan as nasas en procura do polvo, da nécora, da centola ou do camarón. Nas rochas, as percebeiras e os percebeiros loitan contra o mar, enfrontándose ao vento e á marea por cada peza. No medio da ría, os bateeiros traballan nas súas bateas, coidando o mesillón que é orgullo da nosa terra. E cando baixa a marea, as mariscadoras de pé en terra recollen ameixas e berberechos, cun saber herdado que nin o tempo nin as máquinas poden sustituir. Hoxe, Galicia segue a vivir do mar, cunha mestura de tradición e modernidade que nos define como pobo. Cada rede, cada nasa, cada man curtida é unha historia viva, un recordo de quen fomos e unha promesa de quen seguimos sendo. Hoxe, a industria mariñeira galega é símbolo de progreso e innovación. Os grandes buques conxeladores cruzan os océanos empregando tecnoloxías que as xeracións pasadas nin soñaban. Satélites, radares e comunicacións por satélite garanten seguridade onde antes só había fe e valentía. Mais no fondo, algo segue intacto: o latexo do mar dentro de cada corazón mariñeiro. Este é o meu agradecemento,
Aos meus avós, ao meu pai, aos meus irmáns, aos meus tíos e curmáns, a todos os que entregaron a súa vida ao mar. Eu son só testemuña, herdeiro dunha historia que debe contarse, para que o mar nunca esqueza, e nós nunca deixemos de escoitalo. No abrente só acampa e o vento fala nas bateas. As redes dormen no porto, mais as mans seguen cheas de sal. As nenas miran o mar, preguntan polos vellos mariñeiros que deixaron nas ondas o alento e no corazón un cantar. Cara ao mar, sempre cara ao mar, onde o sol se deita cansado, onde a vida se escribe en espumas, onde o recordo non morre no sal. Cara ao mar, sempre cara ao mar, onde os sonhos seguen parados, onde o tempo non leva alma dos que viviron de amar o mar. Nos peiraos soan motores e nas dornas xa dorme o pasado, mas cada día un novo home volve ao mar como a un legado. Os mergulladores descenden buscando a navalla no fondo, mentres o percebeiro desafía as ondas dun ceo rosmón. Mais nunca memoria. Nas casas tecen as mulleres co fío do tempo e do amor, bordando a vida e o silencio dos que o mar levou sen voz.